Moitas grazas. Polo Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda ten a palabra o señor Beiras Torrado. Señora Presidente, señorías, eu vou defender aquí unha emenda de adición. Meirito son dúas. Unha con dous parágrafos, da igual. Estou un pouco atordoado porque estou francamente entristecido, ¿no?, por todo o que está a acontecer. Ainda que lles parece que o Beiras un armaganzas que lle gusta alborotar. Pois é unha persona que pasou moitos anos a defender a dignidade dunha cámara neste Parlamento, produto dunha Constitución, Estatuto de Galicia, que ele non votara e que además consideraba que non era as institucións que podían permitir resolver políticamente os problemas do noso povo, non? Alguns levamos defendido a Constitución neste Parlamento moito máis que os que profesaban o chamado patriotismo constitucional. Seguímolo a facer. E quero reiterar que os dereitos constitucionais e liberdades constitucionais que a Constitución atribúe aos cidadáns no título primeiro e os que atribúe coa legislación que desenvolve eses principios aos seus representantes electos non se poden vulnerar polas boas. Están por riba dos regulamentos e máis aínda por riba das interpretacións específicas que faga dos regulamentos calquer órgano de goberno de calquer institución política. E entender eso e practicalo, eso forma parte realmente da cultura democrática. Como forma parte da cultura democrática saber distinguir entre o cabreo e a indignación. Entre os exabrutos que se voten porque ese día un ergueuse con mal pé ou porque ten xenreira a tal grupo político do que o exercicio da dignidade que naturalmente frente aos atropelos transformase en exercicio de indignación. Por eso me entristece o que está a acontecer, porque aínda onte eu fui requerido para ter unha conversa da que non vou dar conta aquí naturalmente, pero dende os órganos de dirección desta Cámara para podermos contribuir a resolver problemas que existen para a convivencia. E a miña actitude foi de absoluta disposición, como xa fixera constar nun escrito. Señor Beiras, eu rogaría que se centre na cuestión. Bueno, pois ben, entonces, que estamos hoxe. Vale, pois xa ven ustedes. O que estou intentando sosegar as cousas, pero si non me faga decir aquelo que é moi, e non o tome como unha acción personal, aquela máxima británica, e non va referida a ninguén aquí, pero quero recordar unha máxima británica moi coñecida, archiconhecida, que dicía, máis ou menos traducido, que regulamentos fixéronse para que as persoas inteligentes os tomen como referencia
e os imbéciles o sigan ao pé da letra. Non é miña. Eu vou expoñer esta emenda de adición á moción número 1377, que ten unha finalidade. Non vou falar máis das preferentes, etc., porque non se trata de falar moito, trátase de actuar. A xente, os problemas resolvenselle con acción política. Podemos pasarnos meses aquí debatendo civilizada ou incivilizadamente. E que? E a xente de fora, a que tanto se... O que quere que se lle resolvan? Cando se inina e ven aquí e manifesta indignación, é porque non se lle resolven. É porque se esminte. Por riba. Entón, eu quero deixar a nosa posición fundamenta esa emenda de adición. A nosa lectura. Hai unha cuestión que é crucial. Que o colectivo de afectados, as preferentes, as subordinadas, etc., no seu conxunto, sexa considerado como aforradores e non como investidores. Porque ese é o problema precisamente da aplicación que se está a facer mecánicamente, incluso das directrices ou das pautas emanadas das institucións europeas. ¿Verdad? Porque, claro, unha cousa é que haxa un fondo de pensións, unha compañía de reaseguros que operan en bolsa e que fa un investimento especulativo en operacións de alto risco, poñamos que haya un gran paquete de preferentes emitidas polas caixas, e outra cousa é que casos como os que se mencionaban hai un momento aquí, ou como os que nos mesmos, pois Eva, Fajardo, Chelo e Maiseu, nas terras do Valmiñor, cando fomos ali e eles tres ficaron a pasar a noite pechados nunha das caixas, os chois, estes caixas automáticas, os caixeiros, nos contaban, non? E que calquera que teña un pouco de sensibilidade humana sale dali destrozado e sale coa convicción de que si un é aquela muller que traballou de redeira na praia da Ladeira da Ramallosa toda a vida, ou aquel home que facía, que era cesteiro e facía nasas para o marisco, e cando chegaron ao final e xubilados e co pouco que tiñan e o que foran aforrando, etc., os meteron as preferentes e agora estaban como estaban. Un se ponse nese sitio, no sitio deses, dígolles a verdade, francamente, eu poñome nese sitio, no lugar deles, e eu collo un fungueiro e vou que me meteu e fendo a cabeza e despois que me metan na cadea. Franqueza absoluta. Non sería capaz de reprimirme. Entón, cuidado, cando alguén está como o caso que se acaba de relatar, está así, e o que escoita é as explicacións absolutamente surrealistas, cando non cínicas, hipócritas, absolutamente falsarias, que demostran ter un croio aquí dentro, no canto desa víscera que se chama corazón, que profita determinadas ameazas. Por lo tanto, importante é considerar que son aforradores e, por lo tanto, con dereito a serenlles devoltas as cantidades íntegras de cada súas participacións preferentes ou obrigas subordinadas, sen quitas, nen caixes por acción nin títulos por estilo. E que só poderán, en cambio, ser segredados dese conxunto ou xeto un tratamento diferente de bandito aqueles casos individualizados nos que se demostre seren grandes operacións de investimento de índole especulativa realizadas por persoas xurídicas ou físicas. Por qué? Porque o acordo que se tomou, Seica, aínda recentemente nas Cortes, máis ben vai na dirección contraria, de coller o conxunto e empezar a mirar cales son realmente xente enganada. Non, foron todos. Un picariño calquera do submundo, dos arrabaldos de Vigo ou da Coruña, un picabilletes, como se chama na miña aldea, por exemplo, que furta un reló, unha carteira,
Se non ten sorte de que o xuiz, sempre que está, non sexan menores de edad, que o xuiz sexa unha persona razonable. Pode pasarse agardando un xuicio, por eso, metido, na cadea, un ano, dous anos, dirixentes de entidades financeiras que fixan unha estafa monumental, andan por aí tan rampantes. E vostedes aínda lles parece que ante todos os casos de corrupción que están na sociedade antes de estar na política, sempre o dixen, non hai corrupción na política se non hai corrupto na sociedade, se non hai corrupción na sociedade. O señor Botiño máis corrupto que calquer ministro ou exministro do Partido Popular. A culpa é dun poder político que non o pon no seu sitio, que se arruga, que non ten o coraxe político de decir o poder é o político democrático. Remate, por favor, señor Beiras. Non exerce a democracia nunca, coño. Moitas grazas.